Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Mais por conferencia vai ser unha pequena introducción ao que é anarcocapitalismo. Que veo que moita gente non sabe exactamente que introducir isto. Entón, quixera buscar un pouco as raíces desta corrente, desta disciplina, despois, por que é útil ou por que é importante ser anarcocapitalismo. Ainda que eu non son utilitarista, o sea, que da igual que sea útil ou non. Quero explicar a razón que tamén que pode levar a persona, digamos, que non vea esto como algo utópico, que non vea como a moi longo prazo, ou unha utopía, ou así, porque ainda así, a día de hoxe, pode ser de interese conocer este tipo de doctrinas. A Sociólogos se define a sí misma como unha organización anarcocapitalista, entón, vou explicar un pouco que entendo por eso e depois si podemos discutirlo. Se vos parece ben, nada, ou se non estades de acordo coa miña definición. Primeiro, que é o anarcocapitalismo? Para mí é unha derivación lógica do liberalismo. É dicir, o liberalismo clásico, todas as vertientes correntes que existen, basicamente busca a non intervención do Estado na vida económica e social. Pero non sei por que a maior parte dos liberais parecen restringir ou reservar algunhas áreas para a intervención do Estado. Usar a Smith, la justicia, as obras públicas, a defensa interna e a defensa externa. Algún Spencer incluso cita as obras públicas. Pero o anarcocapitalismo dice que ten de peculiar defensa, justiza ou obras públicas, que ten de peculiar, porque non poden ser prestados de forma de mercado, porque se reserva, como que hai ámbitos reservados a intervención do Estado sin explicar moi ben por qué. O anarcocapitalismo simplemente aplica ou deriva que se a intervención do Estado é mala, debe ser mala en todos os ámbitos. Se é boa, podría ser perfectamente boa en todos os ámbitos, ou justificarse en todos os ámbitos. O anarcocapitalismo, como escola liberal que deriva hasta o extremo estes puntos. Isto basicamente o que entendo por anarcocapitalismo. Levar o mercado ás asociacións libres, ás asociacións voluntarias, ás asociacións contractuais a todos os ámbitos da vida, sin exclusión. O que non é o seguinte, a xente pensa, algunas veces, cando veo a los capitalistas, plantean como que sería unha especie de España, pero sin Estado. E non é eso. Porque a veces digo, no, es que privatizaríamos a seguridad social, privatizaríamos a defensa e quedaría todo como está, pero sin Estado. No. Aquí a primeira aportación do capitalismo. O capitalismo aparece nos anos 60 e 70 con obra de Murray Rothbard, basicamente, pero con antecedentes, por exemplo, de autores como Molinari, que foi o primeiro que teorizou a idea dunha defensa privada. O seu traballo está publicado en español para a produción privada de defensa. Colocar a principio do 1930, no século XX. Este é o primeiro aspecto. Que ten o anarcocapitalismo? Primeiro, unha teoría do Estado, unha teoría do Estado propia. Propia que comparte con a teoría do Estado anarquista e comparte con a chamada teoría sociológica do Estado. Que a teoría, por exemplo, que eu defino como define Martin Seeger, no seu libro de Genesis of the State, unha teoría predatoria del Estado. Teoría predatoria do Estado. En sentido que o Estado non é algo bo, non é algo benéfico, non é algo pactado, non é algo contractual. O Estado é forza e violencia, o Estado é conquista. Eso é a visión do Estado na anarcocapitalismo bebe dunha tradición, repito, que non é necesariamente anarquista, mas ben os que defenden esta teoría son beberianos, incluso algúns deles socialdemócratas, empezando por Oppenheimer e seguindo por Thiele ou Michael Mann, son xente que non son especialmente ideais, pero tenemos unha vez de reconocer de onde ven o Estado. Non andan con cuentos dun pacto social sin ir de tempore, non que se xuntaron todos os mismos la mano, renunciamos todos a, como dice Hobbes, renunciamos todos a nuestra libertad a una protección de la cosa. Ten a licencia de non explica, no, bandas de bandidos organizadas, conquistaban territorios e sometían a impuestos e a tributo aos campesinos pobres que daban máis outras cousas. Pois esos campesinos, esos señores feudais, repartían as terras entre eles, os xefes chamaban de rei, os amigos chamaban de conde, duque, marqués, o barón, cosas así, e repartían as e extraían e empredaban ao campesino. Creaban despois, así, foi unha astucia de crear un aparato legitimador. No sentido de que non basta con dominar, sino que se contrata os mellores intelectuais, se contrata a sacerdotes, se contrata un
clero, un grupo clerical, que se encargue de cantar os bondades dos Estado. Os egipcios, todos tienen unha casa sacerdotal que cantaba os poderes del faraón, etc. Pero despois que se refiu. Hai un libro que sempre me gusta moito, que é o de Purja, la cultura del Renacimiento en Italia, capítulo 1. Estado como obra de arte. Explicando cómo se crea y se construye. Se construye a través de los dos mayores pintores. Mirad todos esos pintores de esculturas que se ven en Italia. Arquitectos de poder. Es decir, que explicaban con la catedral de Siena, que fue con sus 7 virtudes del Estado, según la justicia, que subía con sus reyes, sus sábados, una barba blanca. Era la barra de la familia. Eran señores de esa guerra. No, pero se crea, se construye pictográfico. Entonces, es una actividad predatoria. El escritor es un Estado, repito, como conquista, como guerra y como predación. O sea, todos los inventes, por ejemplo, que nos contan los bellos facentistas italianos, contan un Mauro Fasciani, por ejemplo, todos los trucos que usan los gobiernos para recaudar dinero. Por ejemplo, cuando la persona está feliz, por ejemplo, cuando cobra una herencia o algo así, están jóvenes. Como hay que cobrar impuestos nas nóminas e cosas así para que non se cobre todo o surto, para que a xente non se deconta do que paga, cosas así, entonces practicar todos os trucos. E se pone o punto de vista ciudadano, eso é moi importante, esa predación. Entón, ver o uso da forza, porque unha cosa que ten claro, Estado non é voluntario. Non, é un ente voluntario. Entón, é unha teoría do Estado predador, que non ten que ver con eso. Hai toda unha teoría, por exemplo, do Estado o que se refiere a teoría da fragmentación dos Estados, porque lo leo por Ford, por ejemplo, o en Schumacher, explicando a virtud dos Estados como forma de limitar os Estados, os Estados fragmentados, a fragmentación e o dereito de secesión. Ahora estaba moi de moda, pero tamén os peligros de secesión xa haben esta como un límite enorme poder do Estado. Si ti podes un derecho de secesión, que te podes separar do Estado, non só por nacionalismo, que aí está, claro, a xente se secesiona só por nacionalismo. Te podes seccionar, por cuestións fiscais. Ou te podes seccionar, por exemplo, por cuestións de sistema político económico, porque te dá a gana. O sea, porque te convene. O sea, a xente pensa que só identificas con nacionalismo, non é nacionalismo. Pero a idea de secesión implica que o Estado non é voluntario. Se podes seccionar, non hai Estado. O Estado pasa a ser unha asociación voluntaria. Entón, xa non xa diferenciado. Por eso, ningún Estado permite a secesión. E por eso é tan importante luchar por los derechos de secesión. Non por nacionalismo en respeto, sino que estamos lutando por derecho a poder separar los Estados si queres. E cando falo si queres, non me refiero a que xa está, me refiero a separarme eu en miña propiedade. Non falo de Cataluña, Galicia, España, sino eu en miña propiedade, separarnos. E xuntarme con Ismael, xuntarme con Dani Duarte, pues, agregadas para hacer unha comunidade que eso é o principal, eso é esencia. Pero porque esa secesión implica es outro aspecto da teoría do Estado que me interesa a mí. Primeiro, que o Estado é predador, e segundo, que o Estado non é voluntario. Pois é importante ese tipo de cousas. E depois explicar ese tipo de cousas. Entón, dous, o capitalismo, que despois desenvolve algo desa teoría do Estado. Pero que sepa que é unha teoría do Estado negativa, no sentido que non é unha teoría do Estado típica de Hobbes, Locke, Rousseau, de cosas así de pactos sociais, ou a novos contractualistas, Rawls, tal que me gusta escribir Vargas. No, pero de verdad, social-demócrata, todo Locke, e me gusta ser un canon así de pactos e consensos e cosas así. No. A teoría do Estado é de outro estilo, é predador. O Estado, basicamente, en esencia, é unha máquina de extraer recursos da xente. Eso non o tomo, incluso, moderna, que me gusta a vos, como hace moco, cosas destes así, cando falan das xentes extractivas. Así que o dice moi fácil, dice moi fino, pero está dicindo mismo. Son bandas de bandidos sacando dinheiro. A xente pedo de forma legítima, o sea, un aparato de legitimación detrás, sea en escolas, universidades, prensa, libros, etc. Eso é o primeiro capítulo. Entón, bebe do partido do Estado predatorio. Todo, bebe da economía austriaca. A ver, aí andan para conferencias que non son austriacas. Se pode distribuir, non? Na maquinaria da libertad. Pero a maioría dos anarcapitalistas beben da escola austriaca, non son máis consistentes. Para mí, os anarcapitalistas beben da escola austriaca. A coordinación dos mercados,
se coordinan en anarquía, se coordinan en ausencia de Estado. O mítico exemplo do lápiz, de Leonard Riff, que se conta sempre, non? De como se fai para facer un lápiz. Como se consigue todo en anarquía, simplemente a través do sistema de precios se coordinan todos os factores de producción hasta llevar o lápiz a miña casa, al lado da miña casa. Eso é o mercado. O mercado funciona de forma anárquica. E funciona a través de precios, funciona a través de propiedade privada. Pero tamén a escola austríaca nos ten un aspecto moi interesante, que é a teoría, ou todas as teorías de imposibilidade do cálculo económico nunha economía socialista. E o cálculo socialista o que se fai é aplicar a teoría de imposibilidade do cálculo ás políticas sociais. O sea, en cualquier sociedade poderemos hacer plenamente socialistas. Eu creo que tamén é imposible hacer plenamente socialistas, porque implica un control total, incluso do cuerpo, total, no. Pero usan en certa medida socialista. E despois, nas sociedades que chamamos los capitalistas, hai moitos socialismos parciais. En países como España, que socialismos parciais hai? Hai socialismo das infraestructuras, todas as estradas, as rúas, un pouco é socialista. Aí caen os problemas todos, que hai estradas infrautilizadas, que hai estradas que non son suficientes en outros sitios, dos precios das estradas, de como se fan, onde se fan, que calidad tiene que ter, etc. Ese é un problema. E son exactamente os mismos problemas que ten o cálculo económico. Por exemplo, nas escolas, tenemos un sector bastante socializado, ou o sector do dinheiro. Nas escolas, que pasa? ¿Cuántas escolas ten que haber? Que precio teñen que ter as matrículas? Onde hai que localizar as escolas? Que calidad teñen que ter? ¿Cuántos maestros hai que poñer? Que currículum hai que dar? Deben cobrar todos os profesores o mismo ou cobrar distintos en unhas materias que ven? Aí tens un montón de problemas de cálculo para resolver. E moitos problemas derivados da educación asistida, que precisamente non poder poner precios correctos non é a correcta asignación de profesores a un sitio, hai materias que teñen moita demanda que non teñen profesores sobre as formacións profesionais, que teñen moita demanda que non teñen profesores, outros en cambio están sobredotadas. Vemos que temos unhas universidades moi caras para as aulas vacías, por exemplo, porque non se usan ben os espacios, edificios carísimos nos centros capitales infrautilizados por las tardes, por ejemplo, ninguna academia tendría edificios como que tiene las universidades sin usar, por ejemplo, por las tardes o boa parte do día. Eso é unha cousa económicamente absurda. Ese tipo de problemas se pueden aplicar. Pero tamén se aplica para o cálculo ao socialismo da justiza e ao socialismo da defensa. E vemos que ten exactamente os mesmos problemas, porque eso non é derivado austriaca. Mientras sea socialista ese sistema, pues tenemos o moita defensa ou demasiada pouca defensa. E defensa nos sitios, por exemplo, temos tropas de montaña para defender os franceses. Temos nomes, non falo de bromas, temos. En cambio, mellor para outro tipo de amenazas, tipo piratas ou así, hai que recurrir a empresas privadas para que defenden cosas así. Nas justicia estamos vendo lentitude, cousas que todo atranco, sentencias. Porque é un sistema que non hai competencia, non hai capacidade de establecer pesos de tratos. Primeiro, pide perder o Estado. Dous, unha sociedade austríaca aplicada tamén os propios sistemas socialistas, os sistemas estados, aplicados incluso ao propio funcionamento do Estado e ao revés. Explicando como funciona unha economía de mercado. El mercado libre explicando que funciona perfectamente en anarquía, fundamentos de propiedad. Esto se puede combinar, pero yo creo que se puede combinar tamén con tres, unha teoría incluso naturalista da moral. Todo este sistema requiere un tipo de ética, por exemplo, para encontrarnos ou ética para relacións interpersonais. Entonces, normalmente, los capitalistas se basan en unha especie de teoría de derechos naturales, que pueden ser os de base cristiana, pero tamén, como outras bases, básicamente unha teoría dos derechos naturales, que sirven para establecer unha especie de ética social que permite establecer que é derecho de propiedade, que derechos temos e discutir e evolucionar sobre eles. Despois se combina, por exemplo, unha teoría dos dereitos de propiedade, que está en evolución, que se pode discutir, pero que é moi interesante. Todo eso combinado dá lugar a unha sociedade capitalista, que basicamente sería unha sociedade organizada, a través de accións voluntarias ou de contratos, e excluindo o uso da violencia. Pero, repito, non sería só España sin Estado, sería, pues, a xente se organizaría de acordo con os principios en comunidades de todo tipo. David vai falar depois da anarquía internacional. Te imaginado o seguinte, como falábamos nunha conversa con vos. Ahora hai 200 estados no mundo. Todo o mundo parece que vai nacionalmente. 400. Podría ser 800. En que límite? Básicamente, é seguir dividindo hasta que chegue un acordo voluntario. Se estamos aquí. O sea, básicamente es cuál é o número máximo de estados que pode haber. A ver, poñamos 400.
Mil había solo en Europa, nada de media, ¿eh? Mil había solo en Europa, nada de media. No sé si es utópico o su. 2.000. Todo el mundo, 4.000, 8.000, 10.000, 16.000, ¿cuántos? ¿Cuántos tolerarían? 16.000 pues serían estados con 500.000 habitantes. Más de 140 estados con menos de 500.000 habitantes. Había dos. ¿Cuántos sería hoy? Hasta llegar, por ejemplo, a los estados de 1.000 o 2.000 habitantes que hay algún aire, creo que Tuvalu o cosas así. No estoy seguro de las cifras, ¿eh? Me grabas, no estoy seguro de las cifras. Pero creo que hay estados entre 1.000 y 2.000 habitantes, no sé cuál. ¿Cuál es el límite? Si hay 10.000 habitantes, por yo que había 80.000 estados, ¿sí? O no sé cuántos estados había, pero había un montón. ¿Cuál es el límite? Lembrad, cuanto más nos aproximamos a estados pequeños, más nos aproximamos a la anarquía. Más cerca estamos de la anarquía. No solo por los números, sino porque tenemos más posibilidad de opción, de marchar, y los costes de opción son cada vez menores. Creo que pasaban a la media, no es mismo marchar do Conde de Rivadavia o Conde de Monterrey que marchar de España para China o de España para Alemania. Los costes son muy menores, incluso el coste personal, de desplazamiento y de forma de vida. Eso básicamente es o argumento. Primeiro que o Estado e pensar de organización. Despois, dous. Por qué? Bueno, porque dirán, temos unha parte, unha utopía, utopía non é no sentido de que a mentalmente non é porque o humano foi un Estado. Hoxe en día non estamos acostumbrados a ter estados e vivimos con eles, pensamos que é a única forma posible de racionar. O humano vive sempre sin eso. O sea, se non está demostrado, máis demostrado por os antropólogos. Que viviran ben ou mal é outra cuestión. Que se pode vivir, non. Está demostrado. Outra cosa que me gusta máis vivir un estado, pero non é un argumento de factibilidade, é un argumento de si é posible ou imposible, un argumento de que me gusta máis tempo ou me gusta máis outro. E aí podemos discutir. O que pasa é que non deixan de discutir porque non me gusta isto, vivir de outra forma. É dicir, é unha utopía, é unha cosa de solos, apenas digo que resumir muitas veces, non? Eso non pode ser, tal. ¿Para que entonces estudiar estas teorías anarcocapitalistas si non quedarse con alguna versión extrema del liberalismo como pode ser o minarquismo ou o microanarquismo, non? Ou se non xa liberales clásicos, Big Pro, como son los chamados visitantes, que non venían. Big Pro, liberales publicistas. Vai dos. Por que estudiar? A efectos prácticos, sirve primeiro para buscar soluciones de mercado as cousas. Ainda que non creas que isto vai chegar mañá, ni a utopía da mañá, para que sí, primeiro. Eu cando estudiaba, era así, o prof, e era destes así, antes de conocer Ismael, así. Era así, liberal, era de podcast, hasta que extremo cheguei. Para que un problema teórico, quizás las máquinas es, quizás las mentes. Todo el mundo moderno. Yo no quiero ser Instagram, una cosa así. Influencer nada, nunca me gustó, grabado porque está de espontaneidad. Eso va directo para Snapchat. O Tinder. O Periscopio. Cuando yo estudiaba, tal problema. Lo que hacemos con los locos o pocos, ¿no? O sea, las personas que tienen un tipo de problema mental, así que como lo que cuando hacemos como hacemos con los delitos, el Estado, y cuando hay un problema así de externalidad, pues el Estado tiene como una multa de contaminación. Siempre es así. O sea, siempre iba a hacer el todo. Había como una cosa en una carolina solo para Uber. ¿No? Y cosas de esas así, pero cuando hay un problema teórico, serio, a solución cómoda es decir, superado el Estado. Al final, claro, te falla dependiente de él, y te deja o libre albedrío un par de cosas. Es más desafiante intentar buscar soluciones de mercado a este problema que están planteando. Los austriacos siempre les gusta estar en extremo, en cosas muy difíciles. No porque no les gusten los extremos, acciones eléctricas de la libertad de Roca, un libro muy extremo. Que se lo mete a hablar muy extremo. Lo que fai Roca, que non sempre estou de acordo con él en dos puntos, é intentar solucionar problemas extremos
desde un punto de vista libertario, pero non recurriendo a hecho que haga el Estado, que encarcele ou que bota multas, non? E isto obriga un exercicio de imaginación enorme, isto obriga un exercicio de imaginación enorme a un exercicio de sexis histórica enorme. Se empezar a buscar como facían tal tribu de indios, ou como facía tal colectivo, pues, no século XVII, tal sitio que facían para intentar buscar solucións a ese problema que non sea sin Estado. E iso é un exercicio moi desafiante, porque como te obriga a buscar sempre e a imaginar. E te obriga tamén a unha arqueoloxía do conhecimento enorme. Tens que empezar a buscar hai que ver como esta cosa, a verdade, nos xeralmente nos descubrir un montón de cousas. Descubrir que a calidade sempre foi de forma privada, por exemplo, e paseáis por Compostela, que está aí, vedes un montón de hospitales, hospitalillos, orfas, vedes aí uns postadores católicos en hospitales, e que non financiaban? Activamente, un Estado non financiaba a Iglesia, non financiaba a provincia. O sea que non é necesario o Estado para financiar muitas cousas, non? Ou non é necesario o Estado como facían os antigos en vez das expresións, porque as expresións son un mesmo poder, por certo, unha expresión inventada de forma financiada de forma privada a través do traballo de recursos. Eso non se sabe, non? Como se facía cando non había expresión? Había solución, había exclusión, había multas, había outro tipo de sancións de todo tipo, non? Que non necesitaban deste tipo de accións da cara. E como fan, por exemplo, os ciganos para manter o orden, ou como fan para os povos, non? Vas mirando, te obriga a arqueoloxía, te obriga a reflexionar, te obriga a contrastar o que está. Non é dicir lo como, que dejar o que está, non? O que ponga un nome, o que lo prohíbe, non? A ver, como se pode facer isto na ausencia de poder. Porque, repito, todo isto deriva dun empeño personal. O personal de digamos, se o Estado é fuerza, coerción, violencia, por que temos que recurrir a él? E iso é un exercicio moi bonito. Iso é a primeira cousa. Dos, porque nos é moi útil personalmente. En que sentido? Porque nos obriga a aceptar que o poder do Estado é legítimo, etc., e nos obriga a aceptar a obediencia consciente. Os vellos teóricos da existencia insisten nunha cousa, obedece que a túa obediencia sea consciente. Que a túa obediencia sea consciente. Que sepas, si, ti faz, pagas impostos, obedece as normas, fai todo o que te manda, pero que sepas que estás obedecendo. Ese é o principal límite o poder do Estado. Saber que estás obedecendo conscientemente. Te rasca, como furiosas, en ti mismo sacrificialmente. Por eso é moi importante ter en conta que o Estado, en ese aspecto, é negativo, é forza, é violencia, o que sepa, se celebra. Porque si tío ves algo malo, y lo dices conscientemente, ti nunca vas a hacerlo. Eu non son un revolucionario no senso de que vote a xente monte ou vote a xente a combatir que fagan agoristas e van a olvidarse unha comuna de non pagar impostos ou cosas así, non, senón que vivan na vida que teñen, pero que obedezan conscientemente. Sepa, nada máis que eso. Que obedezan conscientemente. Pues, ese aspecto é moi útil. E despois contribuye moito, o sea, primeiro, a comprensión pues, dos mercados e da vida, e a comprensión da vida. Incluso na vida personal. Se ti, por exemplo, sabes que teus amigos en unha acción voluntaria, que non te sientes traicionados por marchar con outro ou deixar de falar, porque o tanto o dereito, o que tienes a primeira, de andar con tipos, o por o fai moito máis suave esa relación, non te ves proteccionado, non ves as cosas como unha unidade de insumo, senón que ves as personas como pactos, non necesariamente contractuais, sino tácitos, pero pactos entre personas que están libremente asociadas e que, igual que son libremente asociadas, teñen dereito a romper as relacións. Incluso nas relacións personais de pareja, que é moi importante. Saber que outra parte tamén ten dereito a marcharse, que suaviza moitas cosas, saber que é encontrar, saber que non é unha cosa forzosa. Creo que é moito máis grave saber que outra persona está contigo porque quere. Non porque está forzada a estar. E iso é moi importante para mí, porque resoluciona todo. Isto tamén ajuda a comprensión dos sistemas de mercado e dos sistemas sociais. Por exemplo, unha cosa que máis me gusta resaltar é que desde que empeza a ver o mundo así, empeza a haber anarquía por todas partes. Porque a xente despois dan ánimos explicar a anarquía internacional, que é unha vez. Pero hai anarquía en todas partes. Por exemplo, hai anarquía nas empresas, unha empresa é anárquica. Digo que persoas que están ali están por moito interés. Non hai forza. Se un traballador non mañana non lle dá gana de traballar, non hai forza que faga de traballar. Simplemente se rompe a relación, pero non hai forza que faga de traballar. As iglesias son organizacións deste estilo, por exemplo.
Anarquizadas, hai autoridade, pero non hai poder. A teoría precisamente é unha teoría do poder. Unha teoría do poder máis moi estricta. Que só admite como poder o poder, digamos, da violencia, o poder que deriva do uso da forza ou da amenaza do uso da forza contra unha persona ou contra cousas ou bens sobre que as persoas ten derecho. O sea, creo que non existe o poder económico como tal poder, non existe o poder ideológico como tal poder. Sei que estou razonando muy no extremo tamén, que é unha cosa divertida do gran capitalismo que se probar como unha esquina e todo, e pelear contra todo, cando fácil de ponerse no medio, un pouco de razón túmelo, sea así, do Estado, do mercado, yo digo que nos dicen sempre, non? Tiene que ponerse na esquina e debatirla hasta a última coma, hasta o último punto, hasta a última y desde el punto de vista es muy interesante. Claro, no entiendo que haya poder económico ni poder tal. Entonces me parece a poner ejemplos y entonces se califica ya a postura. Pero claro, empiezas a ver anarquía en las partes. Empiezas a ver sobre todo anarquía, pero claro, ver la maravilla que anarquía. Claro, todos los días llega comida a Compostela, llega pan, aceite, azúcar, leche, libros, todo tipo de cosas sin que nadie dé orden. Y eso no es una maravilla de anarquía. Y si anarquía funciona ahí, todos los días hay aceite en las tiendas, y azúcar y pan, non pode funcionar con outras cousas. Que ten de peculiar a justiza, que ten de peculiar a defensa armada para justificar, digamos, este resultado? Eso é grave pregunta. Yo la